Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no Faladoiro, vimos de conversar con Agustín Hernández, que será designado alcalde de Santiago nos vindeiros días, ou vindeiro luns ou o vindeiro martes, eh por aí, por suposto, toca empezar un día máis a tertulia falando de como están as cousas na nosa cidade, continúan tamén as reaccións á proposta de Rajoy de que goberne a lista máis votada hoxe, dicía o presidente da Xunta que esa proposta non é nova, que os populares levan dez anos defendendo-a e dicía que antes ou despois está seguro de que esa reforma electoral será aprobada. Falaba tamén en Feijó a preguntas dos xornalistas da dimisión de María Faraldo como deputada do PP de Galo ou de coñecerse que vai ser xulgada por eh, prevaricación administrativa e por falsidade documental. Dicía Feijó que é unha decisión que a honra e pedía tamén prudencia a hora de falar de operacións como a PUC. Pokémon, logo do desfile desta semana de políticos e expolíticos ante a Suiza que leva o caso, a Suiza Pilar de Lara. Bueno, son os temas dos que toca ocuparnos, tamén, por suposto, un día máis das primarias para elegir o futuro secretario xeral do Partido Socialista. Oxe están connosco na mesa do faladoiro os profesores da Universidade de Santiago Xaime Barreiro, profesor de eh, Historia Económica, creo lembrar, que tal Xaime, benvido Hola, un día máis, eh, Cristina Ares, profesora de Ciencia Política, que tal Cristina, Hola, tal? benvida, e o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luis Ben vido tamén. Gracias. Bueno, pues eh, empezamos polo noso, falando de, de Santiago. decía hay uns instantes na entrevista Agustín Hernández que asume a Alcaldía da Cidade con moita ilusión, que son moitos os cidadáns que xa están a parar eh, pola rúa e que todos lle dan pues, palabras de ánimo, di que non atopou ainda ninguna reacción negativa. Eh, bueno, non desvelaba a incógnita eh, pola que sempre preguntan os xornalistas canto tempo estará Ángel Currás no goberno unha vez se produce ese relevo na, na alcaldía e volvía a pedir á oposición que non poña paus eh, na roda e que deixe que a cidade recupere a normalidade. Bueno, horas antes, eh, os voceiros da oposición, os voceiros do PSOE e do Venega, pois, anunciaban que van a presentar de inmediato un contencioso electoral ante o Tribunal Superior de Justiza de Galicia como paso previo a recorrer o sub ao constitucional para que se pronuncie sobre se é legal que o goberno se sustente nunha maioría de concelleiros eh, non electos. Bueno, sete dos trece que ten o Partido Popular. Imos escoitar para empezar, se vos parece, eh, os voceiros da oposición. Primeiro a Rubén Cela que di que o irresponsable nesta situación foi o Partido Popular. e Logo a Paco Reyes o voceiro do PSOE que di que quen máis atrasou esa volta á normalidade foi precisamente Ángel Currás. Se hai alguén que se convertou de xito irresponsable e con consecuencias terribles para Santiago, ese foi o Partido Popular. Porque foi o Partido Popular que puxo a Gerardo Conde Roa e o seu equipo, sabendo quen era, porque foi o Partido Popular que deu soporte, alento e apoio a este grupo de goberno cada vez que se iba coñecendo unha nova causa judicial e por que o PP que obligou a que vayamos a polo terceiro alcalde eh, deste mandato. Que o que foi o esperpento de Ángel Currás tentando de formar un goberno cando Ángel Currás sabía perfectamente que o Partido Popular non estaba a avaliar non somente ese novo goberno senón que xa non validaba a Ángel Currás como alcalde de Santiago como por certo se aconteceu, xa que Ángel Currás tivo que presentar a súa dimisión por presións do seu partido, pois ese esperpento retrasou a formación do goberno no tempo máis que as alegacións do PSDG, do BNG e do Partido Popular xuntas. Bueno, pues, onte a Xunta Electoral Central desestimaba esas alegacións de PSOE e BNG que van seguir pola vía judicial e por aí quero empezar. Fai ben a oposición en persistir pues, nese idea de chegar ao Constitucional. A ver, Luís, ti que pensas? Bueno, eu escoitando os voceiros de, dos grupos da oposición, incluso podo estar, podo estar de acordo no, no que tal como expoñen o seu razonamento do que pasou, non? do que pasou ata de agora. Non? Eh, pero eu creo que agora non se trata deso. De e se se trata deso, terán o que terase que dilucidar nas urnas valorar todos estes anos e cando chegue o día de, de, dentro de un ano escaso, pois os cidadáns poden eh, pois valorar toda esta, todo este período. Non? Eh, eu creo que agora o que se trata é de ter un goberno de aquí a final de mandato, que é iso que quedan 10 meses, 11 meses, ter un goberno o máis estable posible e recuperar un pouquinho o tempo perdido. Por eso non entendo, non entendo, este afán de de xu, seguir xudicializando. Primeiro xa foron o a Electoral, a Electoral xa dictaminou que era correcta o nomeamento destas persoas, pero inda así volven a insistir e parece que forma eh que un pouco a línea de actuación política que vai seguir a oposición de aquí a final de legislatura. A mí me parece un erro, eh me parece un erro porque non vai a resolver nada, non vai a resolver ningun dos problemas que ten Santiago incluso eu creo que vai a ser contraproducente para eles, porque se si a súa única, ou a prioridade, non é a única, pero a prioridade é evitar, intentar que, que este goberno tampouco funcione, cando non hai outra saída, creo eu, en tan pouco tempo non hai outra saída, eu non, non lle vexo ningún sentido, aparte de que xa, que, que sexa ou non constitucional, que eso sería a cuestión que ahora plantean, que se é ou non constitucional, eu creo que eso era para plantear antes, e ademais o estos dous partidos Eh, pola súa parte teñen concelleiros eh, no mesmo caso nomeados por eles que tamén son son non electos, entonces non, a verdade é que non non entendo esta eh estratexia da oposición, non bueno, a consigo entender. Luís non entende Cristina e, e Xaime, que pensades a ver, Xaime? A min parece me mi insusto o discurso de Luis eh por varias razóns. Si, sí, estes partidos teñen concelleiros designados noutros lugares, pero non son a maioría do grupo municipal as cuestións teñen matices e eu estou absolutamente convencido, estou absolutamente convencido, non sei que o legislador non estaba pensando nunha posibilidade de sustitución dun grupo municipal enteiro cando se aceptou a figura do concellal, do concellal non electo. É eh, unha desproporción, que unha desproporción que por ser tal eh, ten significado político tamén. E creo que tampouco podo estar de acordo contigo en que se llevo toda a culpa a oposición, Oposición, por certo, a que as críticas máis ácidas que se fan é de ter sido moi débil nesta legislatura municipal en Santiago, porque non foron capaces de embridar a un partido popular enloquecido, vamos a decilo así, para que non quede unha cousa demasiado agresiva, pero os dous gobernos que, que caeron, os dous gobernos municipales que caeron nestes últimos anos, non foron derribados pola oposición pobriña. Bueno, e non quero decilo de pobriña con sentido per uh, hipercrítico tamén, eh, o PP meteuse solo neses follóns, non? E o que e no, se si, si, ora chegados a este caso, pois pues como estamos no final, resulta que, que eh, a expresión que te dixeche, non se trata de eso, de chegar hasta o final da legislatura con follón e de non sabotear a acción do goberno do goberno municipal e darlle estabilidade a un goberno municipal de cierre de legislatura, coño, non tomemos as decisións unilateralmente, entón adoptemos unha decisión de sustitución do último goberno do señor Curras de maneira consensuada cos grupos de oposición para decir, oiga, a cidade está por enriba, fajamos unha cousa suprapartidista ou apartidista, poñámonos de acordo acordo, non, non provoquemos... Non, o que fixo o Partido Popular é entrar en campaña electoral municipal. Ademais, fui o primeiro que dixo cando presenta o, o, o alcalde sustituto que chega ahora o que dixe este vai a ser xa o noso candidato a eleccións municipais. Eh? É dicir, entramos en campaña. Ah, sí, entramos en campaña, coño, lícitamente. díxeme polo menos que lle diga que eu non podo estar de acordo con que vostedes gestione e me reserva a min o papel de palmero que o que parece que queren que faga oposición neste último ano, é moito pedirilla a oposición. A ver, a ver Cristina, ti que pensas? Bueno, o que sabemos é que esta solución é legal, é unha das, das válidas, e alternativa dentro do meu punto de vista, sería peor, porque ter unha xestora durante estes meses faría que moi pocas decisións fosen adoptadas e prolongaría a situación de excepcionalidade. Desta maneira, pois, somos capaces eh, Concello de Santiago de voltar a normalidade de polo menos pues, as cuestións eh, do día a día se vayan resolvendo ata a celebración das vindeiras eleccións e incluso me parece eh, unha mala estrategia por parte dos eh, grupos políticos da oposición porque parece que están recoñecendo xa unha derrota parece que están moi afectados eh, por esta eh, saída eh, da crisis que había no Concello de Santiago eh, por parte do Partido Popular e eh, que o que deberían facer é eh, tratar, bueno, pois... Pues... É curioso que seamos capaces de reorientar o debate acerca do papel da oposición no problema sendo gravísimo o papel que desempeñou a primeira figura da escena que é o Partido Popular. Bueno, no, entonces, eh non estou entrando bueno. a valorar todo o sí, que sí, pasou antes, entrando, sí. eh eu es, Oye, a miña opinión eh é eh, clara señor... neste senso coido que o Partido Popular reaccionou moi tarde e que se podía ter solventado moito antes. Pero dito isto, a solución dada eh me parece a menos mala das posibles ter unha persoa eh ten capacidade para sacar adiante un proxecto de cidade e facelo pois eh incluso aproveitar estes meses para poder ir facendo unha equipa eh dando forma a ese proxecto é eh, bo para para tos, todos os decir, os cidadans de, de Santiago de Compostela. Hernández, pero tamén, eh, de dicilo. Sí, pero, eh, pero tamén eh. estou dicindo que é bo para Compostela porque eh, se pode eh, dar saída aos expedientes que se están tramitando na actualidade, se pode eh, ir tomando decisións e eh, cunha xestora isto non ocurriría, o sea, chegarían ao 20 maio pois pues, con todo aberto e eh, pues, eh, grandes dificultades para, para o novo goberno de Compostela. Rápidamente, Luís, pero con brevidade todos, eh? Si, sí, bueno, que comentaras <risas> <risas> o que decía Xaibe cando falaba de que a oposición pois, pues, eh, se decía que fora moi débil durante todos estes anos, Eu creo que non, que a oposición fixe un bon papel eh, dentro das súas posibilidades porque tamén hai que ter en conta eh, como estaba o BNG o que sufriu nestos tres últimos anos eh, internamente, non? o proceso que tivo interno e en Santiago mantivo o tipo o que é o grupo municipal e eh, yo PSOE tamén as dificultades que ten despois da perda de, eh, do goberno e de toda esta transición interna na que está, na que está metido entón, bueno, eu creo que fixeron un papel digno pois o millor non destacaron demasiado non? Así, pero, pero que fixeron un papel digno E, e é certo que non foron pola por, por, por a oposición non, caeo, non caeron estes dous alcaldes caeron, bueno, entre outras razóns, supoño que polo que eles... Caeron sós, como digo, por, Caeron e por... o mellor en parte pola actuación de algún para min, que además eh, no último caso, no último caso, eu creo que hai unha sentencia judicial que para min non é xusta. bueno, pero, falas bueno, do último es, caso especificamente, claro, último, ¿no? caso entendo que, pero, que non de con derroba, no, un caso moi distinto. O primeiro está clarísimo, pare, pare, pero o segundo... No, aí non no, se quere... pero, no, pero, e despois, eu tampouco lles pido que fagan de palmeros, ao contrario, que fagan oposición, pero que fagan oposición a este goberno que entra ahora, e que fagan pois, eh, con toda a dureza e con, e con toda a lealdade, pero tamén con toda a dureza, pero non que vayan a pasar estos eh, seis meses, oito meses, pendientes do que decida o Tribunal Superior de Justiza, Despois do que decida o Constitucional, como se si fose só eso a única forma de facer oposición en Santiago. Eu creo que aquí hai outros temas máis importantes. No? Maneira, o Partido Popular tivo unha maneira absolutamente responsable de asumir a súa responsabilidade responsabilidades o institucionales e a oposición está obligada incluso institucionalmente a facer llover. Non se quería entrar nunha dinámica... Por certo, ahora non van a facer ningún proxecto de cidades. Se explicaron o que van a facer. Van a facer as inauguracións que quedan para o último ano das obras. explicou unho, o, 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 o novo alcalde. Dixo que era o que iba a facer. Non, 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 non facamos noso discurso que teria que facer el. Él era o que tiña que decir, bueno, hai un, hay, si vos te da razón, hai esta situación complicada, non podemos entrar, entón vamos a buscar un ámbito de decisión onde se integre tamén a oposición. E, e, e non entramos Non entramos no rifirrife de ver quen é materia, quen é minoría, quen sopón, quen goberna. Pero eso non o fixo. Ademais, especialmente o señor Hernández, por lo que conocemos del de moitos anos, non é necesariamente un home de consenso. É un home de bastante rígidas posicións personales. Este é o señor que se encargou de intentar sabotear o acordo do hostal sobre a alta velocidade de Galicia. Este é o carácter do novo alcalde que vamos a encontrarnos. É un home duro, Así que no se podía esperar del que llegara aquí y decir, bueno, busquemos un consenso y pacifiquemos estas aguas enlodadas. en que o Partido Popular disou hasta agora a Administración Municipal de Santiago sí, ni okay, no fixo, okay. ni no quere facer ni no vai a facer pero non lle piga desa de oposición que se cale que é eh, moito pedir que, bueno, pues estaría moi ben contar con todos pero ningún partido a o ia sea, facer non é unha cuestión de talante dunha persoa ou tratando chega a caldeado dunha cidade se si ten unha maioría o normal é que faga valer esa maioría non vale. é nada excepcional entonces, vale, pois pues, entón non lle piga desa oposición eh, que, que se doble diante desa de no, maioría no, que, no, que, que o faga ten dereito a facer que o o único que estou e que quizáis desde un punto de vista non é a, maior, a mellor estrategia para eles, ademais tendo conta que poderían aproveitar o seu coñecemento eh, pois, dos distintos eidos do Concello incluso pois, no, dos traidores do concello, dos colectivos e tratar de sacar certa vantaxa durante durante estes meses. En lugar diso, eh? pois optan eh Non sei, porque non sei si é decisión acertada ou non eh pela vía judicial, pero o que están intentando facer no, no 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 se... si ve... é non deixarse arrastrar por unha dinámica que o Partido Popular Vamos, os incapaz de controlar pero por sí é o que, que están facendo. A o que percibe que Ahora, parece que se queren pues, ganar puntos, como se suele decir, pues, na, aquí nos despachos. No a xente non vai a ganar puntos ninguén. Non é o que quera a cidadanía. Bueno, a entonces... ver, non que acabou todo isto, fai que ninguén vai a ganar nin un solo punto. Eh en este fin de legislatura é dunha proposta que tampouco parece que tampoco... o sea, y, iso. Pois pues, tamén eu entendo que é certo eh que a legislación debería ser un pouco máis clara sobre en que casos se ataque extremo se pode nomear concelleiros electos, non electos, non pero todos, bueno, no. é un debate diferente. Iso non non ten que levarnos a non recoñecer, pois pues, que é unha vía de sair dunha situación anormal e que é boa para o conxunto dos cidadáns de Compostela. Bueno, antes de... Luís, sí. Dí. No, só unha cosiña, porque a mellor suponho que a ya... audiencia xa o sabe, pero non necesita estes concelleros para ser alcalde. Non, non, non. Non, non, no, incluso claro, tiñan unha ocasión claro, el, que decir, vou a facer un, un, un concello, xa con o sea, que os vou a escollereu profesionalizado. <laughs> para facerlle frente á situación de administración caótica en que queda bueno, este yo cotarro. E, por tanto, tanto non tan de partido como sería se fora unha lista electoral inicial. No, e, o equipo que fai é bastante profesional. É perfectamente válido, válido para constituir unha lista electoral do Partido Popular. Perfecto, cada os perfiles son, e algúns deles queros moitísimo, e algúns deles tamén. Pero, siente, pues pero, siente, pues pero siente, o perfil puramente partidista. Podía ser perfectamente a lista electoral que, es, que se tivera formado hai tres anos. Perfectamente. Non con xerardo a cabeza, por certo. Bueno, eso non é algo negativo. Estásme a dicir que é xente... Non, pues, no, non, fixo, unha lista de partido, Arraigo na cidade, eh, que, que te política... Non, non, política. Dicen, eso, Pero, eh, non hombres, dicen eso. Dicen bueno, que, ademais, teñen un perfil partidario claro. Con, Entonces, que poden ir unha lista probablemente electoral. Probablemente, neste momento, se si quería ter unha oposición dicendo, bueno, esto me ven a esforzarse por recompoñer a situación, facer pues, unha lista non digo eu que de independientes, que non son, non son precisamente un dos eh, simpatizantes dese de tipo de cousas, pero con un perfil máis profesional, máis para de decir, que me vengo a encargar de la gestión e de súa recomposición, e non vengo a entrar en, en, en derrotas políticas, en derrotas partidistas, ni en... bueno, era unha ocasión, non o fixo tampouco, ten derrito non facelo. Creo que era... a, a ver, Luís, nomes... tampouco lle xa mal. Os nomes que están nesa lista, ou non sei a súa, si, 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 son militantes ou non, a verdade é que non o sei, pasar sí, un impurido. Sí, sí. E algúns, bueno, algú sí, algú pero... algú, ademais, son <laughs> profesionalmente competentes, é dicir, se non, claro, non crítica dese tipo. pero eu creo que eso é, eh, eh, esa doble condición de ser político e ser profesional non é mala. Non, non, non. ser bon profesional. Algúns teríamos que colgar do outro Que, que, hai un que con que é secretario de, de un ayuntamiento, non sei se é dun partido político ou non. que non entendo moi ben, como pode ser... Eh, sí, sí. ¿Cómo se poden compatibilizar estas cousas? Eh, se eh, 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 o ser secretario, secretario dun de un concello, deixa a secretaría do concello para ser concellado de Santiago e como secretario... Dependerá. No, sé, non sé sí, sí, sí. no ah, no sei caler... Supone no, que non conozco a... Non conozco, pero no chamou a Sa, atención. Saberemoslo en próximas datas, eh, seguro. Bueno, imos seguir avanzando porque... Eh, xa sabedes que hoxe o tempo é escaso, eh, estivo con nosco Agustín Grandez, bueno, consumimos algún tempo do, do programa, restamos ya a tertulia, así que, bueno, temos que ir avanzando e hai que falar doutros do dos temas do día, volví a ver hoxe, como a onte, unha morea de reaccións á proposta de, de Rajoy de que eh, goberne a lista máis votada nas municipais, unha proposta pois, dentro desa liña de medidas de regeneración democrática de que falaba esta semana, eh, por salientar alguna reacción de Galicia e en contra pois, a do secretario xeral do PSDG, José Ramón Gómez de que dicía que o PP o que quere é atarse a cadeira do goberno porque ten medo de perder poder nas próximas municipais e a do voceiro nacional do BNG, eh, Xavier Vence, que dicía que bueno, pues, pois, o PP quere impoñer a, ditadura da minoría fronte a maioría que vota partidos que son quen de pactar. Bueno, sobre esta cuestión tamén se pronunciaba xa o fixo onte en Madrid, daba unha conferencia da Fundación FAES o presidente da Xunta e hoxe facía o de novo despois da reunión semanal do seu goberno e, dicía Feijo que unha proposta que non é nova que le van dezanos defendendo no PP e dicía que está convencido de que antes ou despois se aprobara Levamos dezanos falando de que gobernen os que gañen as eleccións Creemos que así se evitan dobles gobernos e gobernos divididos e creemos que así se evita que a minoría minoritaria teña a chave dos asuntos xerais que afectan a todos. Eu estou convencido, eu digo absolutamente, despois de reflexionalo, que antes ou despois en España faremos esta reforma da lei electoral. Agora, a proposta é unha proposta para falala, para dialogala con tranquilidade, pero é unha proposta democráticamente sólida e solvente. Bueno, pues eran as palabras de Feijó eh, esta mañá e eu pregunto vos a vos se é o momento de poñer en da mesa esta proposta, se credes que algo que na rúa se ve con vos ollos, que se pide, que piden os os cidadáns, se habería que facer en todo caso, pois pues, con consenso, non? Parece que non está o clima político así moi propicio os acordos. A ver, vou empezar pola politóloga. Procede ou non? que non non procede porque precisamente o que está a demandar unha boa parte da cidadanía e unha maior proximidade aos políticos, sobre todo, o sentirse representados. E, e bueno, en principio, tender ata cara a un sistema máis mayoritario, que por suposto é igual de democrático, Eh, bueno, non vai na liña de pois, ampliar a oferta de partidos, aumentar o, o pluralismo, senón na liña contraria. Eh, ademais, eu creo que é un debate necesario, que quizáis pois, sería bo, eh, polo menos para o que é eh, o nivel local, si sí, ter eh pues un sistema con, por suposto, con dúas voltas, pero no que na segunda volta eh o partido máis votado te, arcade unha maioría suficiente que garanta gobernabilidade durante todo o período. Claro, o facelo ao agora, agora eh, xa vicia o debate dende o primeiro momento, porque iso dá a sensación de que únicamente en defensa eh, dos intereses do partido pois, pues, que saía máis, sairía máis beneficiado a curto prazo. non, en entendo que é unha mágoa, porque é necesario ese debate e eh, podería ser moi positivo. Luís, ti que pensas? Bueno, que eu, que sí, eu tamén coincido en que é necesario o debate e de plantealo é algo que está leva aí moitos anos, a veces eh, xurde con máis eh, forza, outras con menos, A, feijo, a, a Rajoy, a verdade, que non llo hai moitas veces. Non sei, o mellor teño mala memoria, pero... A Feijó no? sí, non? A Feijó sí. Hai uns un, un, días de un, feito, tamén o dixo. Hai días. non, pero xa desde hai bastante tempo ele, pois, fala, ben falando desto. De e, bueno, e iso en outros países, pois, pues, hai este, este modelo e e es, es funciona ben, supoño, cando siguen mantendo. So, hai, hai distintos, polo que escoitei estes días, hai distintas formas, incluso non son todas exactamente iguais, so, hai, eh, pois que se elixe directamente o alcalde, e despois creo que se forma de equipo, e, tal, e despois hai outros que son con segunda volta, que o mellor pois, eh, parece máis democrático, non o sei, bueno, democráticos son todos, se as reglas se, as se, se establecen antes, claro, se as reglas se establecen antes e, e atenden máis ou menos a todas as sensibilidades, pois, e, e, claro, o que non se pode pretender, nin creo que o pretenda sorprenda a ninguén é que isto se aplique a para ser de, de, dentro dun ano, o sea, isto empézase agora a debatir e sería o razonable se si é que se chega a acordo, que eu dudo que se chegue, porque depois eh, os que están en situación, digamos, peor, pois nunca lles interesa ir adiante, cando se poñen por diante si, sí, porque o PSOE incluso tamén, creo que fora en algunha época, etapa que o planteou, non? Sí, a plantear, sí, ¿no? aceptamos eh, y, aceptamos diseccionar a idea, non? Claro, tanto Claro, si, sí. eu sí, creo problema. que as cousas políticas ahí, sí. teñen tempo, teñen sí. un tempo de xestión, e, e neste momento, o tempo de agora, pois pues, é o que día a nosa colega, sí. eh, xusto discurso político que saeu, que manou das eleccións europeas, é eu o contrario. É o contrario, eh, non é o que eu poda compartir, non, non son parteario da diversidade de representación máis absoluta, pero o discurso que está presentor é que hai moitos forzos políticos con acceso á representación municipal e todas queren estar presentes. Vale, desde o meu punto de vista ten moitas dificultades e ten moitas cousas que eu aplaudo e outras que non aplaudirei nunca. Eh, e, e por ser máis concreto, en algúns casos van a plantearse a necesidade de buscar complicadas coalicións políticas para garantizar un goberno mayoritario. Por chamar complicadas nada máis e non meterme máis fregados. Pero claro, eh, unha cousa é iso e outra cousa é que tomes unha decisión que había a coartar de inicio xa casi por definición a posibilidade de participación política diferenciada. Non? O momento é moi inoportuno. E logo, eh, non pode ser, eh, decir, eh, a cuestión de que o eh, gobernalista máis boqueta d'ara ten que implicar unha revisión total profunda do sistema de articulación dos órganos municipales de poder, empezando polo pleno. Claro, porque si o que estamos facendo é eh, un menoscabo da de representación democrática, dándolle unha prima a, a un grupo que logo resultaría que, como vai a gobernar en minoría, ese alcalde que vai a salir alcalde como lista máis votada, pero que non ten maioría no Concello, ten que ser un alcalde estable tamén, eh? Non podemos facernos os listos e decirlle, bueno, que goberno máis votado, que xa xa daremos cando entes do primeiro pleno e este xa Non pode ser. Entón, estamos facendo, estamos creando semente de follón, non? Nos concellos. E os gobernos municipais, eu creo que necesitan eh, elementos de estabilidade ainda máis que os gobernos nacionais. Creo que son moito máis importantes as estabilidades aí. Así que é un tema complicado, é un tema complicado, de moi longo debate e que, ademais, está radicalmente condicionado pola circunstancia. Neste momento é moi difícil dicir, oiga, vamos a ir contra lo que dijo el electorado en las últimas elecciones europeas, vamos a desatenderlo e vamos en dirección contraria e outra. Oye, no vamos a pensar que sea malintencionado el PP quedándose con todas las alcaldías de todas las capitales de provincia, todas para él menos dos que quedan perdidas en Andalucía. No, no lo hace a propósito, ¿verdad? Bueno, es muy difícil. La política ten uh, unha dificultade que esto das confianzas ciegas É eh, eh, moi, moi escaso A ver, rapidamente bueno, por aquí Eu non tiña escoitado as declaracións do de presidente Feijó eh, Dixo dúas cousas que eu creo que son grandes verdades A primeira, que hai que falalo con tranquilidade, que dúbida cabe E a segunda, que en algún momento en España aprobaremos, una, casi o anotei eh, Unha legislación ele electoral máis maioritaria. Eu quedo empezando pola segunda que vai ser así porque o PSOE tamén está moi interesado en que se sea así porque efectivamente eh, pues para él sería un grande alivio tendo en conta que tendemos en principio cara unha maior fragmentación dentro do espazo da esquerda entón daría pues, deixarías máis libres para poder claro, claro, si gobernar Pero claro, se decimos que vamos a entrar ese debate, debate esa porque mayoría. nos interesa o soi o PP no, Menuda no, no. que acabamos Esto de robar pode ser unha anécdota que me, <laughs> bueno, me acaba de chamar a atención E logo, a, tamén, a ver, o PP neste momento está a gobernar Eu coido que se si realmente interesa Deixando parte e a discusión sobre a oportunidade Na que estou totalmente de acordo que non, non, non é oportuno neste íntere, neste pois pues teria que presentar unha proposta de reforma do sistema electoral e mellor artellada na que se sí, fale pois, pois, de, de que distrito estamos a falar porque o sistema mayoritario, pois, como todos sabemos ten distritos uninominais aí pois, se sí. podría falar de aproximar o representante ou representado pois, de como vai a ser a modalidade de voto, etc. porque dicir só que goberna a lista máis votada non nos aclara nada e como dicía tamén Luís, hai moitas eh, formas de facelo, e todas teñen os seus pros e os seus contras, e non todas son válidas para, para o noso país, algún así, pero habrá que concretar un pouco máis. Luis, eh, brevemente. Si, sí, non, só eso de oportunidade, eu entendo que agora se, fal, se planteou, pero ninguén pensa eh, aplicálo xa para as próximas eleccións. E, eh, o sea, e claro, cando nos medios, e que, bueno, nos facemos eh, nos medios, e os partidos políticos fan esas proyeccións, bueno, se si, eh, esta lei, pasaría isto. Ou si se xa había moitas desas, de non? No? Tampouco no? se no? pode sea, facer porque isto no, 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 eh, vai isto vai a ocurrir des, despois pues, de que pasen estas estas próximas sí, eleccións municipais e ao mellor despois o sí, panorama un acordo un, no un acordo claro, que inclúa claro, un claro, acordo claro, que inclúa período de aplicación, non? Pero Entonces, a me parecería sí, me ben, no terreno práctico que retire eh Montoro a proposta de modificación das administracións locais que se entre neste en debate enteiro, incluindo o da reducción drástica do número de concellos en España. Mm -hmm. eh e e modificando a a a definición da de súa representación electoral todo xunto. Okay, mais todo xunto. que non se pode facer. Sería casi un proceso Cando eh no noso entorno eh en Francia mesmo en Italia sí. se están y, a, y a aprobar ¿ver? medidas moi radicais sí. e eh? non pasa sí. nada, non sei sí. sí por que aquí nos todo un pouco no máis de valentía neste <fipos> eh, momento so, que sería que sempre, fundamental sempre, calquer proposta nova xenera eh, un rechazo <laughs> <tipos> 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 de forma un kilo, automática é que hai unha cousa <tipos> tamén é <tipos> que isto se fai é claro. fa... bueno. que hai unha cousa tamén en política definense moito unha guerra de posicións Es decir, as leis electorales definen eh, eh, posicións no campo de batalla Nadie renuncia a sú presencia Por exemplo, un dos temas a este, si este, este, este Le vamos falando décadas deste de outro máis ainda, a reforma do Senado Preguntadevos por qué non somos capaces de entrar dunha vez nese tema en Tema serie. recorrente bueno. no que nunca se entra Bueno, batemos pausa para publicidade e volvemos nada En un momentiño seguimos analizando as noticias que deixa o día